E ademais, como outra recomendación, hoxe ensinámoslles unha pequena mostra fotográfica, neste caso unha nova entrega de O Potiños. Trátase da mostra elaborada por Brais Lorenzo sobre a pandemia, premiada xa en numerosas ocasións. Hoxe traemos outra recomendación cultural da man da Asociación Fotográfica O Potiños. Trátase dunha nova exposición que está ubicada nas escaleiras da Casa do Concello. O seu autor é ourensán e recoñecido con diversos galardóns polos seus traballos fotográficos, Brais Lorenzo. Esta mostra é unha nova visión da pandemia que conta xa con recoñecementos pola súa expresividade e calidade. Logo do seu éxito no arenteiro fotográfico, esta mostra volve. Ahora pensamos que, dado que Brais Lorenzo, que é o seu autor fotoperiodista de Ourense, sigue sendo moi premiado por esta exposición, pois ten premio nacionales, premio Ortega y Gasset, premio Carracedo, é colaborador ca Cruz Roxa, e creemos que lle debíamos dar unha maior visibilidade, polo tanto, pois decidimos montala aquí nas escaleras do Concello para que a xente poda vela máis directamente, non? É unha exposición dura, é unha exposición que algunha xente critica porque é dura, pero é real, lóxicamente é o que pasou, o que sigue estando pasando, e que non nos debemos olvidar que a pandemia sigue estando aquí, e os que máis a sufren son esta xente que está aquí reflexada, que son os nosos maiores, non? Brais Lorenzo pois foi o primer fotoperiodista que entrou nunha residencia de ancianos en Ourense, que lle deixaran facer este tipo de fotos, que inda que nos doan, inda que realmente nos removan por dentro, pois son fruto da realidade que vivimos, que ahora mesmo que está un pouco máis tranquila, ou creemos que está máis tranquila co tempo da pandemia, pero que realmente inda nos acabou, inda eu creo que temos mascarillas para rato, pandemia tamén, e polo tanto, pois eu creo que non é bo olvidarse deses temas. O presidente da asociación, Manolo Blanco, recomenda a todos visitar a mostra, xa que asegura que o realismo fainos vivir a situación tan difícil pola que tiveron que atravesar as residencias durante a pandemia, pero tamén moitas alegrías. Ver a exposición que a xuzgue, efectivamente, se lle parecen duras, pois moi ben, pero tamén son moi realistas, tamén expresan un pouco tamén a alegría, o mellor de cantar ás 8 da tarde, ese compañerismo, esa axuda que tan necesaria foi e sigue sendo. Tamén recorda que cada mes as demais exposicións van rotando e pódense seguir desfrutando. En breves traballarán tamén na xa famosa Potiexpo, neste caso 2021, que recollerá as mellores imaxes do pasado ano. Cada mes vamos cambiando, como sabedes, vamos cambiando dentro dos distintos espacios que temos con fotografías dos bares, das cafeterías, de todos os lados. Ahora mesmo estamos traballando, este mes temos a primeira xuntanza do ano, xa tuvemos a Asamblea Xeral de Potiños, ahora temos unha xuntanza, unha poticena a finales deste mes de febreiro, onde vamos a recoller fotos para facer unha exposición que vai ser as mellores fotos do ano 21. Todos os anos facemos unha recopilación das mellores fotografías ou das fotografías que máis nos gustaron do que fixemos, e este ano, pois eso, este mes vamos a recuperalas, vamos a velas e vamos a editalas para montar unha exposición que vai ser a Potiexpo 2021.